Señor presidente. Buen día, señor Almuíña, señores diputados y e diputadas. O recortes matan, no proporcionar a tiempos tratamientos por asuntos económicos necesarios matan o, a lo menos, empeoran a salud. Mata recortar o persoal das urxencias, mermar a capacidade resolutiva dos centros, mata suprimir servizos de saúde mental, diminuir os efectivos, mirar cara outro lado ante as denuncias das e dos profesionais, mata a usura, a visión economicista, mata a incompetencia, a mala xestión, matan os recortes e morre de abandono a sanidade pública. Mentre vostedes incrementan o orzamento para a privada e mentes trasladan a totalidade de inteligencia, de innovación, de investigación a más privadas facendo que dependamos de un vestimento privado para poder sacar adiante o traballo das nosas e dos nosos investigadores. Mentre permiten un indecente incumprimento da lei de incompatibilidades deixando que algúns traballen na pública e na privada vez, lucrándose así do que de todas. Mentre trasladan toda información ás grandes empresas privadas e mentres xa xente esmorece agardando nas longas listas de espera non estruturais. Un ano, dous anos, tres... Mentre vostedes designan altos cargos a dedo e mentre as, as persoas morren nos servizos nos que entraron para curar. Mentre os profesionais esmorecen tamén esgotadas e esgotados por dar todo de sí e non chegar a tanto incremento de carga de traballo. E mentre vostedes siguen apoiando as privatizacións. A materia non se destrúe. Igual que os cartos non desaparecen, simplemente pasan das máis públicas ás privadas do que de todos e de todas o enriquecimento duns poucos. E mentre isto acontece, profesionais sanitarios e sanitarias berranlles que xa non poden máis. Berranlles porque en marzo van vostedes ter unha folga de anestesistas no Chuac precisamente por mor da precarización polas contratacións temporais e polas condicións as que someten a eses profesionais dos que presumen tanto. Porto. os das urxencias de Vigo ante unha situación límite no Cunqueiro, nese hospital estafa. Berranlles que non poden seguir así pola ausencia suficiente de persoal e pola ausencia de espacio despacio, nun hospital que ten menos de dous anos, señor conselleiro, quen recepcionou esa obra, quen se fai agora cargo desas circunstancias, meses de colapso, ao parecer, din agora que se van sentar con eles, porque son seguramente profesionais médicas e médicos. E eu me pregunto, cal é o interlocutor que van vostedes enviar a negociar, si é o xerente imputado por presunto homicidio imprudente. E mentres iso acontece, os traballadores e traballadoras do Urense siguen tamén denunciando a situación de colapsos nas urxencias e entregando centos de asignaturas. E vostedes facen de caso omiso ainda que a propia Fiscalía dixo que a responsabilidade de xestión era única da Consellería de Sanidade, mentres tamén os profesionais de saúde mental acumulando anos de denuncias do recorte e da diminución de servizos si recorte e diminución de servizos siguen vostedes facendo idos sordos e hoxe parece que nos anuncia un plan de saúde mental de costas a esas mesmos profesionais mentres as eventuais os eventuais teñen que facer continuamente protestas polas súas precarias condicións de traballo tratarémoslo mañan tamén neste pleno e mentres vostedes, vostedes fan oidos sordos cree vostede que fai ben o seu traballo cree que fai ben e merece o salario que cobra como consellero pensa vostede, ademais Que está ben, cando o Consello de Contas volta a advertir que son ineficaces na contratación, que non existe unha xestión verdadeiramente centralizada dos contratos, que non hai unha planificación estratégica da adquisición de bens e servicios. Di o Consello de Contas que, non, que están empregando criterios subjetivos para conceder contratos na Consellería de Sanidade. Di o Consello de Contas que hai deficiencias importantes nos servizos técnicos de mantemento eses que vostedes privatizan e os pois non controlan. E se halle disso, no verán o Consello de contas, que vostedes desprazaran gasto, que as contas non cadraban cos orzamentos, que siguen incrementando os investimentos na sanidade privada. Esa xestión, esa mala xestión repercute cando non hai persoal suficiente, cando o persoal é precario, cando hai colapsos, cando hai listas de esperas. E mentres, mentres tanto, imputadas, imputados, Con, con contas que non cadran e mentres vostedes colocan a ese xerente do Servizo Galego de Saúde, o señor Campa, nun, conse, nun consello do Porto de Vila García. En serio nos falan de renovación, de transparencia, de democracia. En serio, de verdade. Mentre a sanidade pública esmorece, vostedes se reparten os consellos de administración. Señor conselleiro, veñen de aprobar precisamente uns orzamentos nos que non se disipa a dúbida da privatización. Díganos que van a facer con esas unidades de xestión clínica que siguen aparecendo na lei de orzamentos. Díganos por que mantenen uns recortes do 21% sobre o orzamento de cando vostedes chegaron. Uns orzamentos que non teñen ningún recurso para ese plan de saúde mental que vostedes di que van a facer, para ese plan de saúde de da muller para implantación desas especialidades de enfermería das que vostede di que se van facer e non hai ningún solo céntimo para aplicar unha lei de cuidados paliativos que hoxe tamén a nomeou e que leva dous anos vixente. Uns orzamentos nos que vostede falau tamén na comparecencia, na comisión dese control de agua e de polen E eu pregunto, olle, non nos esquecemos, o ano pasado houve unha folga dos farmacéuticos e das farmacéuticas na sanidade pública. Van privatizar vostedes a recollida de mostras para análise de augas e das praias, retirar os empregos, ese emprego, esa tarefa, os farmacéuticos e as farmacéuticas públicas. Trouxeron entón, unhas contas nas que confirman oito anos de incapacidade para facer un hospital público en Pontevedra, oito anos de incapacidade para ampliar o hospital de Ferrol, 1,9 millóns de euros non chegan para ampliar hospital, unhas contas nas que siguen condenando a atención primaria. O se ven a presumir, vosted aquí non sei de que plan de atención primaria, de xo en vosted can, cando can, can todos reclaman, cando reclaman os profesionais do 061. Eses que advirten que cada día hai demoras e esperas na atención das emerxencias que superan nas chamadas os 10 minutos, 12 minutos, nunha chamada por falta de persoal que están denunciando que se tratan ou se tarda hasta 50 minutos dende a chamada a asistencia por falta de efectivos. Eso é gravísimo. Que se están empregando ambulancias que deberán ser para casos excepcionais cun so técnico sanitario. Un só técnico sanitario que ou vai conducindo ou vai atendendo a persoa que vai detrás. Se nos ten trasladado que se teñen producido alguna morte. O dixemos na comisión de sanidade e o Partido Popular votou en contra, unha vez máis de, re, de retirar ese servizos para as atencións urxentes. Os recortes matan. E vostedes non están nada preocupados pola situación da saúde mental. Tardou, como xa se dixo aquí, un solo segundo en despachar un tema que se acumulaba nesta comparecencia. Nos non queremos facer demago con este tema. Si o traemos e pedimos a súa comparecencia porque gravísimo, porque se si existen denuncias da de diminución de servizos, non é verdade o que vostede trasladou aquí. Sabe vostede que se pecharon tres unidades residenciais no hospital de Conxo. Sabe vostede que se amortizaron prazas. Sabe ademais vostede, como se dixo aquí, xa que esas enfermeiras, esos enfermeiros, esas auxiliares, esos profesionais dese de servicio se trasladan cando hai colapsos noutros servicios a cubrir outras eh, atencións que non son a psiquiátrica. Sabe vostede que non se están a cubrir con especialistas de enfermería psiquiátrica ás prazas de enfermería. Sabe vostede que abriron a unidade de hospitalización psiquiátrica de infancia sin dotar a de psicólogo clínico. Levan cinco anos agardando. Non sei de que presume. E me gustaría, por favor, que nos explicase na seguinte quenda, se de verdade van facer algún tipo de investigación do que está a acontecer. E non queremos demagoxia, queremos investigación real, porque esas persoas que morren por culpa dos recortes, esas persoas as que se empeora a súa situación de saúde por culpa dos recortes, teñen nome, teñen apelidos e teñen familias, igual que as que estaban esta mañan aquí agardando que se votase por unha comisión de investigación. Máis nada por agora e moitas gracias. Gracias, señora Xoya. Grupo Parlamentario Popular, señor Núñez.